O Goberno galego reforza o seu compromiso coa hostalería cun novo paquete de medidas ante as novas restricións sanitarias. De feito, xa está traballando con representantes do sector para deseñar un novo plan de rescate que, ao igual que o primeiro, faga chegar axudas sen dilacións. É injusto estigmatizar a un sector porque non hai máis contaxios nos bares que nas reuniones familiares. Debemos estar, por tanto, ao carón de un sector que sufre máis que ningún porque é o sector onde hai máis exposición. Ninguén quere ver os bares ou restaurantes pechados, pero estou convencido que si temos que elexir entre unha UCI colapsada e os bares e os restaurantes pechados, a nosa obriga moral, ética e política é intentar que as UCIs non se colapsen. Compre salientar que Galicia das autonomías que máis está apoiando a hostalería, pero a Xunta apela tamén á implicación do resto de administracións para evitar o peche das empresas e autónomos. Así, na liña do modelo impulsado na Comunidade Valenciana, proponse a creación dun fondo de cooperación COVID-19 que materialice o traballo conxunto do Executivo Autonómico, Deputacións e Concellos. A pandemia non entende de cores políticas, os perxuicios económicos que están sufrindo estes profesionais necesitan a axuda de todo o mundo e, polo tanto, é necesario que xuntemos os esforzos nese plan conxunto que nos solicitan os profesionais e que a Xunta de Galicia, dende logo, apoia dende o principio.